Pontevedra, a gran metrópole no medioevo dos camiños do mar, e Galiza que se estende por todo o planeta, por todos os vieiros dos océanos. Pois é mala dice estar aquí compartindo cos amigos, con xente que coñezo, co público de Pontevedra e coa que nos vai a escoitar, compartir, como ben decía Xurxo, historias, porque ao fin e ao cabo cada quen aquí ven a contar a súa historia, a veces é unha historia que fala de linguas, unha historia que fala de valores a nenos, e outras veces é falar da historia do teu país, que non é nin mellor nin peor que os demais, é o noso país. Incítanme a chegar a unha conclusión, que máis dá o que teño nin o que son. Un sentimento que embarga o meu parecer. Será que xa queda lonxe a miña nenez? Será que sei que algún día xa non verei a túa ollada nos meus ollos outra vez? Será que ao fin comezo a comprender que algún día xa non te terei?